Ola, bos días. No programa de hoxe imos a falar da vida de Isaac Newton. Cando era estudiante non lle gustaba nin as matemáticas nin a física e química, e iso que se lle daba moi ben. Chegou a pensar e a apostar por eso, e así estudiar física e matemática. O que sí que se lle daba moi ben e lle gustaba era a mecánica. Pasaba a gran maioría do seu tempo facendo reloxos solares. En primeiro lugar, imos falar da historia da mazá. Newton estaba descansando debaixo dunha maceira, na casa de campo, cando lle caeu unha mazá na cabeza. El comprendeu que tiña que traer algo ao chan esa mazá, e así xurdeu a lei da gravitación universal. Segundo esta lei, a forza que influe en dous corpos separados entre sí é proporcional ao produto das súas masas e inversamente proporcional ao cadrado da súa distancia. En segundo lugar, imos falar de outras mazás famosas. Adán e Eva é a primeira mazá que apareceu nun libro. Significa a expulsión do paraíso a causa do pecado, inda que, segundo algún din, non apareceu na Biblia. Apple de Stephen Jones. Stephen Jones escolleu a mazá como símbolo da súa marca. Nova York, a Gran Mazá. Fai moito tempo a cidade de Nova York coñécese como a Gran Mazá. A mazá da discordia. Pares ten que decidir cal é a deusa máis fermosa. Entrégalle a mazá a Afrodita, o que provoca un enfrontamento de Hera e Atenea con Paris. É o chamado xuízo de Paris. The Beatles. O símbolo da mazá foi o selo do grupo de rock. Blancaneves. A mazá fíxose coñecida porque o conto fíxose famoso en Disney. Guillermo Tell, Independencia Suiza. Persoaxe lexendario da Independencia Suiza. Foi obrigado a dispararlle unha flecha a unha mazá posta na cabeza do seu fillo. Pablo Neruda, poeta chileno, gañador do Nobel de Literatura. Escribeu un poema dedicado totalmente á mazá, onde todos os persoaxes mordían unha mazá. A ti, manzana, quiero celebrar, llenándome con tu nombre la boca, comiendo. Siempre, eres nueva como nada o nadie, siempre, recién caída del paraíso, plena y pura, mejilla revolada de la aurora. Qué difíciles son comparados contigo, los frutos de la tierra, las celulares uvas, los mangos tenebrosos, las huesadas circulares, los higos submarinos. Tú eres pomada pura, pan fragante, queso de la vegetación. Cuando mordemos tu redonda inocencia, volvemos por un instante a ser también recién creadas criaturas. Aún tenemos algo de manzana. Yo quiero una abundancia total, la multiplicación de tu familia. Quiero una ciudad, una república, un río Mississippi de manzanas. Y en sus orillas quiero ver toda la población del mundo, unida, reunida en el acto más simple de la tierra, mordiendo una manzana. Para finalizar, vou vos contar a relación que hai entre Isaac Newton e o Código da Vinci. Son dúas as referencias que falan de Isaac Newton neste libro. Unha delas é a tumba na Baía de Westminster, onde relaciona a orbe da mazá que axudou a descubrir a lei da gravidade universal. E a outra é o obelisco no Museo de Louvre que se esconde o Rosline, cuxo círculo ten como nexo de unión o número pi.